Calquera lugar é bo para morrer. Non se distingue o home da muller, a morte neutra, das tod en alemán. Xénero e sexo non sempre van da man, pois unha cousa é anatomía e outra gramática, faraz dicotimia. Non vexo a morte feminista ser, calquera lugar é bo para morrer. Donas do tempo pasado ou do actual, a morte a todas tratavos igual que aos cabaleiros. Violenta, a historia o di. Moitas mulleres morreron así. En Rouen foi Juana de Arco queimada, Antoinette en París guillotinada, en Chapaquidic, Jo foi perecer. Calquera lugar é bo para morrer. É unha flor para o lume, o mar, a praza, o pazo ou calquera lugar onde a muller pasase. Érgase a rosa sobre o movimento. Nesta materia non é discriminada. Inés ferida, Mariana agarrotada, Mary Jo afogada, Juana a arder. Calquera lugar é bo para morrer.